Alma Campesiña é un dos escritores máis populares do panorama literario galego. É merecente dun lugar máis relevante mesmo na historia da literatura galega, sobre todo polas súas creacións dramáticas. El, como moitos do grupo Nós, están, como dicía, en todas as iniciativas culturais que se acometen no primeiro terzo do século XX, que fan da cidade de Ourense un espazo extraordinariamente rico, extraordinariamente inquieto e curioso na divulgación e na sensibilización cultural. Por lo tanto, vou procurar abreviar a miña intervención.